O alcalde Adolfo Muiños mostrou a súa satisfacción ao anunciar este acordo para a cesión á Xunta de Galicia dunha parcela de titularidade municipal no Parque Empresarial de Tee, cunha superficie de 6.000 metros cadrados, para instalar nela unha base da Unidade Operativa contra Incendios da Consellería de Medio Rural. Segundo explicou o rexedor, a cesión dos terreos deberá ser ratificada no vindeiro pleno municipal. Satisfeito efectivamente de posibilitar desde o Concello este equipamento para Rianxo, implica a creación e a xeración de postos de traballo con certo carácter de permanencia no noso Concello. Trátase dun proxecto polo que vimos o primeiro esbozo moi respetuoso coa contorna, con tamén determinados elementos de sostibilidade enerxética que o fan que sexa incluso arquitectónicamente un proxecto atractivo incluso para formar parte do equipamento do parque empresarial. Muiños destacou a importancia desta nova, que permitirá mellorar a loita contra os incendios forestais, segundo el cun servizo esencial de vocación comarcal que beneficiará non só a Rianxo, senón tamén os concellos veciños. É unha mostra de cando dúas administracións queren entenderse, pois chegan a un bo porto, neste caso cunha cesión que son palabras da propia Consellería, agradecen un pouco a xenerosidade e a boa disposición sempre amosada polo Concello, que é evidente, por tanto estamos falando dun ben patrimonial municipal que se pon de balde, totalmente de balde, ao servizo dun ben que entendemos común, comarcal, e que beneficia non só o propio Concello, que teremos unha base próxima, senón a todo o ámbito donde desenvolva a súa actividade esta base operativa, que evidentemente en épocas de grande afluencia de incendios vai estar operativa as 24 horas, indo non só a comarcas, incluso non trascendendo incluso os propios límites comarcais. A localización privilexiada do polígono rianxeiro a carón da autovía do Barbanza foi tamén unha das principais razóns desta escolla, xa que dende a parcela pode divisarse toda a contorna e encamiñar así os operativos terrestres.